Alex Seijo, ¿qué tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Que tal? Bueno, temos xa partidos mañá sábado, un deles o dicía meu antes o que xogará o senior masculino en Tarrío, por certo, a ver si remata xa esa racha negativa de varias, en concreto de 4 derrotas consecutivas. Sí, pois sí, estamos sufrindo unha pequena racha mala de 4 derrotas consecutivas. Sí que é verdade que tamén hubo certas baixas importantes nestes últimos encontros por parte do Balonmán Culleredo, sobre todo a baixa de Alex Gómez, que xa perderase o resto de tempada. Entón é unha baixa pois moi significativa para o Culleredo, xa que principalmente xa é o máximo goleador do clube nesta tempada, non? Entón, claro, cando corre iso, pois mermase a situación do equipo xeralmente. Pero bueno, seguimos a traballar como cada semana, a ver se esta fin de semana podemos revolcar a situación, darlle a volta, poder conseguir esos 2 puntos na casa, poder estar en unha situación pois un poquito máis, estamos cómodos, pero bueno, a situación agora non é boa, non? Entón, intentar darlle a volta e poder seguir nesos postos, que a verdade é que entre o quinto e o noveno posto pois hai 3 puntos de diferencia, entón son moi poucos, a ver se podemos obter esos 2 puntos nesta fin de semana en Tarrión, ante un histórico como é o Teucro. Bueno, una liga que, como ti nos comentas, está a ser realmente apretada, con moitos equipos separados por poucos puntos, pero claro, hai que ter unha visión global e ter en conta que o equipo, sobre todo, fixo unha estupenda primeira volta e, sobre todo, pues con eses 20 puntos que xa son moitos máis, non? Dos que conseguían na pasada campaña, sobre todo, que este ano parece que non vai a ter que pasar apuro, sobre todo, o final, para salvar a categoría. Sí, é verdade que na primeira volta fixose unha gran dinámica, unha gran, bueno, conseguir todos estes puntos na primeira volta foi magnífico, pero isto non acaba, queda moito por diante, o antepenúltimo ten 12 puntos, está a 8 puntos nosas, pois non podemos relaxarnos, está claro, non está todo feito, hai que ir partido a partido, como non hai que conseguir os 2 puntos para seguir nunha boa dinámica. Isto está moi xuntiño, nas últimas xornadas aprétase todo, calquer cousa pode pasar, un equipo que está abaixo xoga con un de arriba, o de arriba non ten un objetivo a priori en ese momento, pode ser que o de abaixo pues, gañe improvisadamente aos equipos de arriba. Entonces todo pode suceder, nada, non? Hai que relaxarse, hai que seguir traballando, sobre todo estar ao noso, que quizáis é o máis importante, e nada, como dixen antes, a polos 2 puntos esta fin de semana. Claro, sobre todo agora no estropear na segunda volta todo ben que se fixo nesa primeira, eso sí, tendo en conta o que nos comentabas tamén, non esas sensibles baixas, sobre todo a de Alex Gómez, que se vai a notar seguramente todo o que resta de campeonato. Sí, está claro, Alex é un xogador moi importante, é un puntal na fase ofensiva do equipo, tanto a nivel colectivo como sobre todo tamén a nivel individual, é capaz de romper a dinámica errónea na portería, quizáis é un xogador que hoxe en día pues, daba moito, sobre todo a nivel de gol. A nivel de gol, Alex era moi importante de cara a Culleredo, non? Pero bueno, non hai que preocuparse, o clube ten un modelo de xogo defensivo moi apropiado, que está a facer moito dano nos equipos rivais, penso que se defendemos, estamos con unha boa atitude na fase defensiva, as cousas van a seguir en ataque, está claro, non é que Alex Gómez fora todo o equipo, pero sí que teña un alto sobresaínte nesa faceta, pero os demais pues, teñen os galóns para revertir esta situación, sacar os encontros adiante, eso está claro. Nada, o equipo está, como iba dicindo, está traballando moi ben estas últimas semanas, o que pasa é que pues, non se pudo acadar esas victorias, sobre todo en algún partido, que escapouse,
pero nada, hai que seguir. Isto é unha competición regular onde hai moitos encontros, sabemos que poden aparecer estas situacións, non? De gañar 5 partidos seguidos ou perder 4 partidos seguidos, nada, o deporte é unha competición ligueira, así que nada, a por todas esta fin de semana e a cambiar a dinámica. Pois a cita este sábado, mañá sábado, ali en Tarrío, a 7:30, ademais contando co apoio da afición, que eses nunca fallan. Pero non vai a ser o único partido interesante da fin de semana, porque comentábamos antes, a micrófono pechado, que tamén temos outros máis, por certo, mirando de parte deles o domingo, pero atención, porque un deles se vai a xogar precisamente tamén aquí no noso concello, en concreto na Polideportiva Municipal de Almeiras, e ali enfrontanse dous equipos da parte alta da clasificación, en este caso o cadete feminino, que recibirá a visita do Chapela de Redondela. Pois sí, o Balonmán Culleredo Sutenor, segundo clasificado da Liga Galega, e o Balonmán Chapela, o cuarto clasificado, onde nada, hai unha diferencia de 3 puntos, pero que en calquer momento pode ser reducir. De feito, é un partido de tubo a tubo esta fin de semana, onde calquer equipo pode gañar. É unha liga moi complicada, falando con diferentes adestradores da mesma categoría, eles que tamén coinciden con a mesma visión. Calquer equipo pode perder contra calquer equipo. Vai a último, vai a penúltimo, da igual. Unha liga moi competitiva, onde hai uns equipos maravillosos, a verdade, xogadoras que son capaces de romper os encontros. Estase a facer unha liga moi difícil. Neste encontro, se o Sutenor a cada victoria, pois tería un pequeno colchón sobre o Balonmán Chapela de 5 puntos que faríanse de moi ver, a verdade. Sí que é verdade que tamén o Sutenor, falando antes de lesións, pois tamén ten unha lesión moi importante da xogadora Claudia Soto, onde tamén pois rompeu o ligamento cruzado totalmente, estará de baixa uns 10 meses. Mandámoslle aí un saludo e un abrazo moi grande na súa recuperación. Unha baixa que o equipo pois a priori o notará, pero é un equipo con moito carácter, é un equipo moi loitador, é un equipo que deixase todo na pista, e esas cousas tamén xogan nos encontros. Así que veremos a ver que ocurre. Vai ser un partido moi bonito de ver, está claro, balonmán de alto nivel da categoría cadete femenina aquí en Galicia, onde hai xogadoras que participaron en seleccións galegas, bueno, pues, a ver se Sutenor pode acabar esos 2 puntos, sería maravilloso. Está unha moi boa dinámica, só perdeu dous encontros, un deles na casa do Chapela, que esperemos que nesta ocasión esos 2 puntos pois agora quédense na casa, poidamos ter un Sutenor mantendo esos postos altos da táboa. Bueno, por lo que nos comentas, está a ser un complicado mes de febreiro, o digo por esas lesións de longa duración, que esperemos que sexen as últimas. Sí, a verdade é que non, sobre todo en categorías base, apenas nestes últimos anos, podíamos contalas cos dedos dunha man as lesións graves dos xogadores en categoría base. Sí que é verdade que Claudia xa tivo outra lesión noutra perna, que donde estivo afastada 4 ou 5 meses, onde ella pudo recuperarse, xa estaba totalmente recuperada, e agora veo esta lesión na outra rodilla. Bueno, pues nada, hai que aceptalo. Agora ten un procedimento alto de recuperación, con moita paciencia, e intentaremos cuidar lo máximo posible. Son momentos duros, evidentemente. Unha rapaza de 14-15 anos ter unha lesión así, pois é moi duro. O Alex Gómez, que é un rapaz tamén moi xoven, que xa tivo lesións moi importantes tamén na outra perna, na outra rodilla. Bueno, son momentos duros para estes xogadores, son momentos duros para o clube, e nada, o camiño é estar xuntos, sempre, preocuparse destes xogadores, que quizás é o máis importante para o clube, bueno, sair adiante. É algo que sabemos que pode ocurrir
no deporte, bueno, pues hai que lidiar con este tipo de situacións, e a veces son situacións que nos fan máis forte. Así que nada, imos ir a por todas esta fin de semana, e a ver que din os resultados ao final do encontro. Pois moito ánimo, moita paciencia, sobre todo lles desexamos tanto a Claudia como a Alex que se recuperen canto antes. Alex Eijo, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. A vos, un saúdo moi grande, Un grazas. saúdo, ata logo.